Máis dun ano despois non hai esa convocatoria Retorna Talento I+D, pero outro gran anuncio era a creación en Galiza dunha Fundación Galega para a Ciencia. No BNG lembrarán, trouxemos ate en dúas ocasións unha lei para a creación da Innogal, co voto en contra e o rexeitamento frontal do Partido Popular. E, despois de todo mal, todo no, que é o que sabe facer o Partido Popular, cando o BNG trae aquí propostas, vostedes sacáronse da manga Galtia. Tuve a tentación e caín nela de facer un cuando lo pides al AliExpress cuando te llega a casa. No, pedíamolo ao AliExpress en febreiro de 2025, 35 millóns de euros, captar 30 investigadoras e investigadores do máximo prestixio en 5 anos e que ian lanzar a primeira convocatoria a principios de 2026. Claro, a realidade, cando che chega a casa, aínda non hai nin xerencia, nin dirección científica e, o peor, unha opacidade absoluta sobre esta cuestión. Que criterios están usando para contratar esas xerencias e, o máis importante, esa dirección científica desa Fundación Galega para a Ciencia, vendo que fixeron vostedes coa dirección do CEGAC, co nomeamento a dedo de quen lles pareceu a vostede que podía ser máis interesante para os intereses do Partido Popular, ou vendo o asalto ou a toma absoluta da Ciuga que pretenden facer vostedes, medo me dá en que vai acabar esa xerencia e esa dirección científica de Galtia.